Despois de ver o ciclo da auga, de afrontar no vídeo anterior o estudo dos ríos, continuamos neste segundo vídeo sobre as augas na Terra, centrándonos no estudio dos lagos, augas subterráneas, glaciares e augas mariñas. Iniciamos entón o estudo polos lagos. O primeiro que debemos saber é que os lagos son masas de auga acumulada de forma permanente en zoas afundidas do terreo. Se o tamaño do lago é pequeno, chámase lagoa. E se ten auga salgada, estamos a falar dun mar interior, como poden ser o mar Caspio, o mar Morto ou o mar de Aral. Pero, de onde reciben a auga os lagos? Pode ser da chuvia, polo que o seu nivel vai a variar en función das estacións. Tamén pode proceder de ríos, de correntes subterráneas ou de glaciares. Imos agora centrarnos nas augas subterráneas, que supoñen case o 25% das augas continentais. Lembrade que cando estudiamos o ciclo da auga, había unha parte da auga de chuvia que penetraba na terra a través de rochas porosas. Esta auga filtrase ata que encontra unha capa formada por rochas impermeables. Cando isto ocorre, a auga embólsase e forma acuíferos. No interior da terra hai ríos e lagos subterráneos da auga que se foi filtrando ao longo do tempo. En ocasións, esta auga subterránea encontra unha saída exterior e xorden o que chamamos mananciais se son de auga fría e fontes termais se son de auga quente. As augas subterráneas son moi importantes, xa que son reserva de auga potable que alimentan os ríos, os lagos e permiten que medren as plantas. Os seres humanos, para extraelas e poder utilizalas, construímos pozos. As augas subterráneas son moi importantes, pero debemos saber que a maior parte da auga doce da superficie terrestre está retida en forma de xeo nos glaciares, que son masas de xeo creadas pola acumulación de neve durante centos de anos. Na actualidade, os glaciares cobren aproximadamente o 11% da superficie terrestre. Localízanse nos casquetes polares, pero tamén poden orixinarse no cumio de algunhas montañas. Neste caso, chámanse glaciares alpinos. Cando os glaciares alcanzan o mar, o xeo rompen grandes masas que van frotando, é o que chamamos icebergs. Xa vimos no vídeo anterior que as augas mariñas son os mares e océanos, e que supoñen case o total das augas líquidas do mundo. As augas de mares e océanos son salgadas, aínda que non son igual de salgadas todas. Os mares pechados e cálidos, onde hai unha maior evaporación, teñen máis contidos en sal que os mares fríos e abertos. Outra característica das augas mariñas é que están en constante movimento debido ás correntes mariñas, ás mareas e ás ondas. As correntes mariñas son desprazamentos de auga, como ríos que circulan polos océanos. Poden ser correntes cálidas se a auga é máis quente que as augas próximas, ou correntes frías se a auga da corrente é máis fría que as das augas que o rodean. As correntes mariñas inflúen no clima dos lugares próximos aos que pasan. Así, a costa atlántica de Europa ten un clima máis benigno grazas á corriente cálida do Golfo de México. Se falamos das mareas, lembrade que son subidas e baixadas diarias do nivel do mar, provocadas pola atracción da lúa e do sol sobre as augas. Por último, as ondas son ondulacións da superficie do mar producidas polo vento. Soben e baixan de forma circular e rompen cando rozan o fondo do océano. No vídeo anterior, analizábamos a importancia das augas dos ríos para os seres humanos. Moi importantes son tamén as augas mariñas. Son fonte de alimento, xa que dos mares e océanos obtemos peixes, mariscos e algas. Tamén nos proporcionan materias primas e enerxía. Nos mares hai plataformas para a obtención de petróleo e gas. Obtemos enerxía nas centrais maremotrices e sal nas salinas. As zonas de costa atraen numerosos turistas, o que crea moitos postos de traballo. Tamén debemos saber que son unha vía de comunicación fundamental. Na actualidade, o 80% das mercadorías e o 75% do petróleo viaxan por vía marítima.
Con isto damos por rematado este tema. Lembra o ciclo da auga, as características dos ríos e lagos, a importancia das augas subterráneas e glaciares, así como a existencia das augas mariñas, os seus movementos e a importancia que teñen para nós. Vémonos no seguinte vídeo.